culturas orientais hai unha figura que é a Acharya, que é unha mestra ou mestre que é mestra desde o exemplo, non? Elíxese como mestra porque é unha persoa que ten esa coherencia, non? E van pois, á súa casa e un pouco aprender dela, non? E a mí me parece unha figura chulísima, non? Non é mestra porque saiba máis, menos, porque lese as escrituras de... É mestra porque a súa forma de vida enténdese que é exemplar. Iso é bonitísimo, tío. O sea, iso é bonitísimo. Non, aquí no Occidente non temos un recoñecemento ao humano. E no Oriente agora ao mellor tampouco. Estas son cousas de antes. Pero é bonitísimo. Aí é cando eu digo, a Acharya é tamén esa señora do chan que é a miña referente. Cando eu busco aí as referentes no chan. Porque é un exemplo de vida, non? A súa vida ao mellor sinxela nunha casa ca súa horta e uns animais e así, virando a vida, criando fillos, atendendo da casa, dos vellos, da tal, sendo unha boa veciña e tal, é un exemplo de vida. E, jová, en serio, a min ás veces alucíname que non haxa máis xente, non? Que teña esta, fascinarte cunha persoa común e fascinarte pensar, é que eu, pásanme moitas pola cabeza. Eu dei durante moitos anos clases, xa empecé con 20 anos, por aí nas parroquias, por aquí, na volta, en Bergantiños, e a min pásanme pola cabeza moitas mulleres, sobre todo, que é con quen máis estiven, que son referentes porque son exemplos de vida. E daquela, houve un tempo incluso que tiña como unha doble vida, na que tiña toda esta vida das parroquias e logo tiña traballos pois como de categoría, non? Que ti estás aí, és a xefa, porque dirixes uns grupos, és un mando intermedio, tes eventos e cousas. Houve unha época que me acordo, unha empresa traballábamos cas consellerías e relacionabas aí co politiqueo e tal. E tiñas a doble vida, non? As do chan. E eu creo que isto foi moi enriquecedor para min. É como, sí, vale, ok, estamos aquí e tal, veu o conselleiro, comemos aquí un marisco, non sei quen o pagou, igual o pagastes todos, pero bueno. Pero eu logo, esas noitiñas, non? As señoras contándoche cousas, eu que sei, cousas sinxelas, en serio. Pois que ten a vella encamada, e que tal, e bueno, a ver como vai indo, mañá ven o médico, e ao mesmo tempo ten alegría, ten humor, é que eu, non me chegan os dedos das mans, para contar, mentras falo isto, as mulleres que pasaron pola miña cabeza, que son coñecidas ali, na volta da súa parroquia, e que son exemplos de vida e que son as miñas referentes. Totalmente. Iso é o máis grande que hai, tío. O máis grande que hai é a xente do chan. Aí está todo. Aí están os auténticos círculos culturais, os foros de intelectuais, filósofas, e xente boa, e merda tamén, a ver se me entendes, que non é que vaias aí e na parroquia sexan todos maravillosos, pero refírome a que moitas das persoas máis alucinantes que ti podes coñecer e que son
Están aí a carón do chan. En serio, que se te estás movendo, digo eu, que o puxen en contraste, se te estás movendo nas altas esferas, hai moita máis fachada. A xente preséntase dicindo o que estudou, o mestrado que fixo, a colaboración en non sei que universidade, non sei que nunha empresa de la hostia. Xa hai moita fachada, sabes? E no chan non sei, Maruja das Cerqueiras, que é filla de, sabes? Isto que poñen a veces algúns nas redes, non? Filla de 2 e neta de 4, e nai doutros poucos, é todo tan auténtico e transparente xa, sabes? A persoa non che está dando datos inútiles de quen é, sabes? Que isto que é un principito tamén, non? Quen és? Non, ti que és? E todo o mundo tira da profesión, do título, sabes? Isto de ti que és, son esta señora de aquí, non sei. É que compre darlle unha volta na cabeza. Eu penso moito, eu vou, non, pola sociedade, eu sí que me movo, a ver, mesmo che estou coas intelectuais do chan, coas académicos sobre todo. Bueno, e vexo, e poño aí a veces, e digo, o que importa é o ser humano,